de propaganda, aquí se fala deste, non? É un tema. Pero, se viron ese libro, o libro de Paco Balón, de Ferrol, que dice Memorias de un comunista clandestino, hai unha casa vella aí fabricada en Mujardos, e dice, aquí se fabricouse a propaganda de Comunistas Obreros a máis do Partido Comunista. Había que ao revés, do Partido Comunista a máis dos obreros, porque quen construiu o Ciro foi negro, non? E así, pois, se construiu aquí, cerca da Torre de Hércules, tiñamos outro aparato cojonudo fabricando. E Santiago, para a Universidade Técnica, nós temos outro aparato cojonudo. En Cerra Nova, en Ourense, detrás dun local da Caixa de Foros, tínhamos outro aparato funcionando. En Vigo, tínhamos 4 multicopistas funcionando. Despois, vietnamitas, desde que chamamos que eran manuales, que se facían, que era máis antigua. Entón, tiñan en moitos talleres, cada fábrica tiña unha particular para resolver problemas. Se o franquismo houbera durado 10 anos máis, nós tiñamos descentralizado o aparato de propaganda de unha forma... Eso merecía unha película sola o que é o aparato de propaganda que nos tiñamos constituído. E non caeu ningún. Caeu este, de Sigrás, polas circunstancias que eu tiña a residencia. Sigrás Campo da Coruña. E entón, se eu tivera a residencia en Vigo, nese momento, no meu papel, no meu carné, pois, bueno, pois, houberan feito igual a Casa da Coruña, pero a casa da miña nai, non? Sigrás. Pero, de todas maneiras, tiña a impresión que houbera dado tempo a vir a avisar, non? En fin. A casa de Sigrás? Sí. Está onde está ese río, que foi Camiño Real, daquilo que chamaban, que é casualmente unha actora de teatro, unha actriz, vamos. É un señor que os que compraron aquilo, que foi a casa, que se vendeu, non? Vendeuse fai anos. Sí. Sí, estamos escoitas, sí, verdad? Sí. Hola, eu quería, pois, en parte agradecerte que ustedes, a todos, a vostede como, digamos, vividor e contador dunha experiencia, e os que, bueno, se animaron a facer este traballo para que os demais podamos saber. E eu pregunto, vostede desde a súa experiencia, desde todos eses anos, esas circunstancias difíciles que viviron, agora, na situación en que estamos, como ve vostede? Que lle parece? É dicir, detrás desa loita deses anos que houve, agora que, digamos, alcanzamos esa liberdade, esa democracia, como ve vostede agora o que está pasando coa libertade que hai, con unhas metas alcanzadas? Como ve hasta onde chegamos ou hacia onde camiñamos mellor? No punto en que estamos, vostede era o que, de alguma maneira, pensaba que podíamos chegar ou ve algo distinto do que pensaban? Non sei se me explica. Sí, parece que entendí. Bueno, hai verdadeiramente, claro, nos luchamos por outra cousa, non? Totalmente, non? Así que nos, en principio, como se manifesta aí na ESO, o proxecto que tiñamos era a ruptura democrática. Non era un golpe militar, pero sería unha ruptura democrática como pudo ser a Revolución dos Claveles de Portugal, se efectuamos o golpe militar, non? Había que depurar as Forzas Armadas en ese momento, o aparato policial, os cruzadores debían de salir aí, xueces que sabemos o que está sucedendo estarían facendo outra profesión, pero non esa, non facendo caminadas que agora levantaron o peito e fan o que todo ustedes fan. Señores como este, que dun período que non era compañeros daqui da asociación, este abade que un bárbaro, un número 1 nunha
persona indecente, ¿no? Que sea capaz de escribir esto. Y que haya incluso si hasta el periódico debía ter de negar esa participación desta barbaridade, ¿no? Es decir, que os asesinos terminan aparecendo cara ao público como as víctimas, non? E as víctimas son os... É tremendo de expresarse, seguramente que leram ese artículo moito de ustedes. É unha barbaridade, non? Estes son, se houver habido un cambio democrático de verdade, non houver esta transición languidecida, pois estas personas non terían cabida agora mesmo. Non tenían cabida para fazer isto, tenían que andar a verse modificado un pouco e andar con cara tapada sentindo vergonza do seu pasado. Sin embargo, permítense ese luxo de acusar a xente honesta e luchadora de cousas que non fixeron para nada. Que as fixeron, porque botan a culpa agora a aquelas víctimas tan heroicas, non? Que vai pasar? Isto sí que é moi complicado, non? Pero sí, o que ten que pasar é que hai que volver a... Na historia do movimento social hai un pensador que eu admiro moito, que se chama Vladimir Ilich Lenin, que onde ele fala nas súas obras do momento de flujo e reflujo do movimento social. Se agora estamos no momento na caída, se hai que aproveitar a conjuntura, a conjuntura, a nube pasa, se non volve a usar por aí, temos a oportunidade de un cambio. Se ese cambio non se cumpre, pois iso vai tarde 20 ou 30 anos volver a producirse. A producirse esa oportunidade, que ao mellor temos a desgracia que ainda volven a haber fallos terribles, claudicacións, etc., que permiten que, de novo, os señores da barbaria siguen campeando. E iso é moi triste, non? Entón, bueno, pero iso, aos luchadores, a xente que temos pensamento, non nos pode rendir nunca, porque a vida é así. E luchamos por a vida. Por a vida non nos apasionamos, non é por unha vida personal como tantos gostaría como marquesa a estas horas. Tengo esa posibilidad, ¿no? Una vida a cada un depende de las circunstancias, ¿no? Pero no, uno elige aquello que lle parece máis xusto para a humanidade. En eso estamos. Eu, hasta que respire, seguirei facendo humildemente o que poida ao lado destas novas generacións que estén dispostas a botar na mão. E unha, que se hai cubas como lado, pois usando tamén na medida posible en novas circunstancias, pero temos a obligación de facerlo. Bueno, hai unha cousa moi lamentable agora, este é un caso, pero nós falamos da recuperación da memoria, por exemplo. Nós estamos ausentes despois do respeto de que fomos republicanos e un montón de forzas concretas que participaron nisso, que foron víctimas de feitos. Pero non se tuvo un contexto de continuidade, non? E nesse contexto, por as circunstancias, por exemplo, en Francia, eu non encontro un chamado a Alemania cando invadiu Francia, ali estaban todos os exiliados españoles, bueno, todos que foron para a zona, despois dos campos de concentración, os campos de concentración. Non hai un comunicado público, que poden ver calquera, que chamara os seus exiliados á resistencia contra os nazis, porque onte eran enemigos nosos en España e hoxe son enemigos aquí. Donde sea vamos a morder as pernas, porque temos que facer o posible para sacar esta peste do mundo, non? Que eu conozco, non sei se os demais se conocen, e perdonen se digo unha cousa que non é, só conozco o comunicado do Partido Comunista, chamada a todos os seus afiliados e a todos os militantes das demais organizacións a unirse á lucha da resistencia contra o nazismo. Agora, acabo de escutar esta mañana, que falan un compañero de Toulouse, que fala unha memoria histórica de recorrido no municipio de Toulouse, donde resulta que os que desfilan por Toulouse adiante dan unha foto que hai morraíles,
e pasan os guerrilleiros vestidos de uniforme, además que desfilan como a idea republicana española, non co francesa. E, claro, son 99% comunistas, por a circunstancia, que se chamaban, ali van as anarquistas socialistas que teñen un pensamento revolucionario e sano, pero resulta que agora non constamos. Os comunistas non tiveron actividade política en Toulouse, non somos nada, foron Justino García Roza, membro do Comité Central, é o líder a liberación da cárcel de Nimes, que xa liberan hasta os presos comuns, e despois morre aquí fusilado e ejecutado na Asturias na lucha guerrillera. Castro García Roza, cantidad de figuras que foron líderes e héroes na Guerra Mundial, na resistencia holandesa. Resulta que na guerra non é posible, en determinados sitios, nos borran no mapa. O campo de Mauthausen, cando liberan o campo, cando chegan as tropas inglesas e francesas, digo, inglesas por ali, nós tivemos unha organización dentro do campo, porque había xente que cometese dentro do campo, e, bueno, aquí morremos e lá os piollos que se cargan de nós e tal, bueno. E outros tiñan peito e organizábanse como podían, e morrer por morrer, van morrer, pois luchando e defendendo. Entón, bueno, pois tiñan unha organización dentro. Cando por bombazos de por aí, as forzas alemanas da vigilancia ali, pois estaban nerviosas. A organización prepara, ten material preparado, e vai a por eles, e liquida toda a guardia dentro do campo. Libera os propios presos, a organización dos presos liberan o campo. Entón, a esa foto que veñen cando veñen aos tropas de liberación, tropas que veñen pasando por ali, ven esa foto que se verá por aí nos archivos, unha masa de presos moribundos na entrada, querendo sair para fora, porque os propios, a organización abreuse ás portas da casa, do campo, e puñeron na entrada por a parte de fora unha pancarta cunha aldea republicana e un fociño un martillo. Entonces, puñen debaixo, los republicanos españoles saludan a las tropas aliadas. Iso é unha foto que existe original, non? Pois agora fixeron un documento novo e non está a pancarta para nada. É dicir, non solamente trataron de montar os partidos comunistas coa complicidade dos meus dirigentes, naturalmente, por desgracia, sino que, ademais, tratan de borrarnos da historia. E contarei exemplos tamén por mañá. Iso do pouco que eu sei, porque eu son unha persona moi baixa en nivel cultural, pero iso, moi de ustedes sabrán moitas máis cousas. Trata, por que motivo? O de Toulouse, que é unha cousa sencilla, pero eu conozco moitos máis casos, é lamentable. Tratan, se pudernos quitar, mañá, se isto que fixamos agora, gracias a Roy e a compañía, se non isto, dentro do interno, só fixo outra organización calquera, pero menos nós, ou vosotros, o cual é triste, non? Porque, coño, non fixamos tanto mal para que nos queiran borrar de isto non ten moito que ver con as preguntas, é que